Cando os nenos son pequeniños e os levamos da man, cansan de seguida e pídennos que escollamos. E podemos collelos nos brazos, ou sexa, no colo, ou montalos riba de nós. É esta segunda maneira de levar os nenos, que ten moitas variantes no galego a que nos imos referir. No vocabulario dialectal meu, que é o galego oriental, hai dúas palabras para iso. Unha é levar a riquicho, cando poñemos o neno ao lombo por atrás, nas costas, e outra, levar as carabeilolas, cando poñemos o neno riba dos ombos, entrepernado no noso pescozo. Se facemos unha busca nos dicionarios para estes dous conceptos, atopamos unha cantidade grande de variantes. Para levar ao lombo, por exemplo, levar a requicho, levar o ricacho, levar o carricho, levar o carracho, levar o carrelo, e cando é entrepernado riba do pescozo, as carabeilolas, a cabaleirolas, a carambeilolas, a carameilolas, a cabalín, a cabaliñas, o cabalete, a cabalo. Son todas formas lexítimas, sería de esperar que os nosos paisanos, cando levan os netos riba dos ombros ou nas costas, continuaran usando as súas formas dialectais. Pero nós, como dicionaristas, temos que facer unha escolla. Non é rendible que nun dicionario, nunha lingua que hai que aprender, haxa unha cantidade tan grande de palabras para un concepto único. Como dicionaristas, temos dous criterios. Un, escoller as formas que están máis próximas etimolóxica. Nos dous casos, por un lado é a forma carro e por outro a forma cabalo ou o seu derivado cabaleiro. Outro criterio tamén que contribúe co anterior é manter as palabras, se son derivadas, o máis motivadas posible, é dicir, vinculadas ao seu étimo, a palabra primitiva da que derivan. Desta maneira, no dicionario da Real Academia acabamos optando de todas estas variantes que mencionei antes, só por unhas poucas, as que cumpren estes criterios. Por un lado, levar a carricho ou a carrelo, e por outro lado, levar as cabaleirolas, a cabaliñas, a cabalete ou a cabalo.